era visto. A herdanza. Morreu a miña tía Elena, que vivía en Argentina. Que me dis? Que sorte, ala! Seguro que nos deixou unha herdanza multimillonaria. Alegría, veña, adeus, avó, adeus! Xo que era da familia, que é un disgusto. Que? Ai, que tanto sinto, Elvira. Pois non o parecía, Son uns nervios, muller, son uns nervios da emoción do momento. Pero mira unha cousa, ti tampouco a viches na vida, non será para tanto. Pero como que non a vin na vida? Se marchou cando eu tiña 4 anos e nunca máis volveu miña pobre. Pois por eso tampouco era tan achegada. Que non era achegada. Se ata veu o meu bautismo e todo, mira se era achegada. Bueno, carallo, bueno. Viu-na 3 veces cando era pequena, E claro, agora como morriu, xa lle parece familiar íntima. E é todo como somos os galegos, Tanto sentimentalismo vai acabar con nós. Moito me lembro dela, miña vella. Pareceme recordar que era así, alta, loira, mala uva, tejona. Ves? Mira, case non te acordas dela. Ainda por riba dis que che pegaba, que era unha bruxa. Pero era da familia, Moncho, era da familia. Cando marchou díxome, foi parva esta nena. Foi o único que me fixo na vida. Carallo, pra vella, non? Moito cariño non se nota que che tivese, Pero a mellor vai ti a saber o que quería dicir. A mellor dentro tiña sentimentos encontrados de amor-odio. Sí, muller, sí, amor-odio. Cala a boca, mira. O importante, Elvira, o importante é que igual nos deixou unha boa fortuna. Eso é o importante. Pero, Moncho, por favor, que é da familia. A min que me importa a fortuna. Eu o que quero é un detalliño, un recordo, acordarme da velliña. Chamádeme materialista, se queredes, Pero a mí o que me importan son os cartos, que carallo. E, home, si, xa me estaba eu preparando para esa chuvia de cartos. A vella é millonaria segura. Elvira non ten visión de futuro, home. Non a chamou Dios polo camiño da economía, como a min. Ela é todo sentimentalismo, culebrón, telenovela. Non má que estou eu, que senón... E coñecía moito a difunta? Que va, non se vende dai 40 anos, polo menos. Nin se acordaba dela. Home, un defunto da familia, ainda que sexa de lonxe, por sempre é unha cousa seria, non? Cala a boca, outra vaca no millo. Con esa mentalidade non se vai a ningún sitio, A ver, pensade nos alemáns. Un alemán morre un familiar, e en que pensa? No carto! Non, iso é verdade. Os luteranos levan mellor estas cousas da morte. Sí, home, sí, eles collen o cadáver e veñan á cuneta. Pero nós aquí non, velorio, duelo, tonte... Aquí hai que pensar no carto, home. E a vella tiña carto? Tiña que estar podrón. Levaba lá toda a vida. Pois xa a tarde quedamos con o notario a ver que nos conta. E ti que contas con algo? Home, sempre hai que contar porque co tempo que leva lá eu, así polo baixo, voto que media pampa tiña que ser súa. Pampa é moita pampa, Pois eu, pampa. Nin que a pampa fora a terra chá. A vella botou moitos anos ali. Podre de cartos ten que estar. Hei de ter que pasar varios meses do ano ali, Aquilo é moi grande. Iso sí. Sabedes que? Ali a terra non se mide en ferrados, non é o atraso de allí. Ali miden en acres, que aquilo é moi grande e moi rico. En acres? Carallo, como nas películas de vaqueiros, Xa se ve que hai cartas. E con que pase un minuto en cada acre, xa necesito medio ano para recorrerlo todo. É un milagro. Vou ter que falar con don Anselmo e pedirlle a baixa, porque este ritmo... Que disgusto vai levar o pobre. Así que definitivamente marchas. Noraboa, Moncho, alégrome moitísimo. Grazas, señor, por escoitar as miñas plegarias. Se sabía eu que ia dar moita pena, don Anselmo. E cando marchas? Canto antes mellor, supoño. En canto o notario nos lea o testamento e nos diga a millonada que nos tocou, arrancamos, Xa quero ver as miñas posesións canto antes, non vai a ser que mas expropien. Moncho, pero ti está seguro que ides heredar tanto? Non serán fábulas túas. Segurísimo, don Anselmo, por favor, a tía de Elvira estaba podre de cartos, home, podre. A pampa toda era dela, aquilo está cheo de petróleo, de gas natural, esas cousas, sí. Acre arriba, acre abaixo, a pampa agora é toda miña. Agora toca dicirlo a Kevin. A ver como yo explico. Argentina! Iso por onde queda? Iso cae contra Italia, non? Hostia, non, Argentina é un país. É o país do tango, de Maradona. De quen? Argentina, home, que está en América, no hemisferio sur. Ai, si, non é hemisferio sur, non? Ai, si, é veño no hemisferio sur. Pero se non hai hemisferio sur. Iso é de... Mira, sempre se dixo que é o hemisferio norte, o hemisferio da esquerda e o outro. Pero o de hemisferio sur non, Por fin chegar ao gran día. Todos eses millóns, todos eses acres,
Ian vir para papá. Eu xa non sei que vamos pintar o notario. A min que me pode importar os cartos que me vai a deixar a miña pobre da tía Elena. Elvira, quieta aí. Ir hai que ir sempre, bien. Ir hai que ir. A min con que me deixara un detalliño, un recordo, algo que me lembra a ela, que máis me dá, ademais. Pois un detalliño, eu que sei, se cadra, deixache toda a canta terra tiña. Eso non se pode desprezar, non se lle pode facer un desprezo a un defunto. Miña pobre, ainda non acabara eu de nacer, e xa marchou ela para a América, lá toda a vida na Argentina, sen volver a ver a súa terriña querida nunca máis que tanto aquí, sin eu esa muller, Mira, se non te acordaches dela na vida, Moncho, pero agora diferente que morreu, está morta. O sangue é o sangue. Ti, desde logo. E alá fomos, ao notario. A vella tiña cartos, carallo. Pero o reparto foi curioso. Isto é todo o que deixou a señoresa? Sí, fillo, sí, todo. Entón o de ir ao hemisferio ese do que falaste de sonte, que? Nada de nada. E os acres de terra, o petróleo? Nada. Claro. Entón era pobre, non? Non tiña cartos. Tiña. Estaba podre de cartos, carallo. Cago na vella de... Nada, ao final dividiuno todo. Todas as terras, todo o gando, os acres, en dúas partes. Unha metade deixoulla a un refuxio de gatos. E a outra metade deixoulla a Berta, unha curmade da miña Elvira que casualmente non se poden ver diante. E a Elvira... Xo esta xerra de mate. Fillo. E, polo visto, a vella era moi aficionada a beber mate. Bueno, sei que todos os argentinos, cousas teñen os argentinos. E claro, polo visto, esta xerra de mate era a cousa que máis cariño lle tiña na vida. Ai, que bonito, Mira, non nos deixaría as riquezas que van disfrutar os gatos e máis la primavera, pero mira, emocioneime todo cando o notario liu que esta xerra de mate era o que máis quería a vella e que lla deixaba a túa nai. Estarás contenta, non, mamá? Home, claro, ten que estar, ao final se este que a túa, Sí, a primavera quedará con todo, quedará con as terras e tal, pero mira, ti quedas con isto, que é o bonito, é o simbólico, cariño. Claro. E os gatos van a estar encantados tamén, pero ti quedas con isto, que é o importante. Cago na bella no carallo. Deixarme a mí desta merda e a outra chea de cartos está arriba e a merda dos gatos cheos de cartos hasta reventar. Desgraciada. Despertou a besta que Elvira leva dentro. Facerme isto a min. Deixarme a min esta merda e a outra podre de cartos. Esta merda que cara que era esta merda. A ver, Elvira, tranquila, que era da túa familia, muller. Cala a boca, era unha bruxa do que era. Unha bruxa do que era. Sí, papá. Dábame pestengaz, pero a min que a mamá non lle gustou moito que a vella lle deixase sorriso, Como se puxo a tipa, Estivo horas e horas a hostias coa xerra. Como somos os galegos, Tanta cousa coa familia e ao final moi mal lle pareceu que só lle deixase a xerra, Bueno, eu ao final collina porque dixen, ainda me podo valer a min. E fixenlle así uns amaños e agora métolle caña de ervas. Porque a min o mate dame nervios ao estómago. A caña de ervas reláxame. Alá, amigos, que aproveito. O polo loitador. Recibí unha carta do meu tío Marcial de México. Di que está podre de cartos gracias aos galos. Os galos? Lo que os ten para papar, que ten unha granxa ou que ten? Non, home, non, para pelexar. Como? Que meu tío é adestrador de galos de pelexa. Sí, home, sí. É que tan payaso, moito che traballa a cabeza. Como van pelexar dous galos, home? Vete! Home, claro, se fora outro tipo de becho, ainda, eu que sei, un canguro. Un canguro aí pelexando, ainda o vexo, pero un galo, home. Home, sí, dous canguros, con guantes de boxeo, pim, pam, pim. Daba un número bonito, Tendes nin idea. Pois ela dedicas aos galos, vale? Sí, home, sí, claro. E que máis? Que fai pelexas de máis cousas, de cochos, ou de peixiños de cores, ou de pingüís, ou de gatos e a meses, que son moi violentos. É unha risa, pustas. Pois en México iso lévase moito, entendes? E dá moitos cartos. Ademais, lembrade que cando ven de vacacións a Lameiro, sempre viva con o de rei, ou non? Carallo, iso é certo. Home, pois igual non é cousa de risa, Estivenne dando voltas ao asunto e dixen eu, se en México funciona, por que non se vai dar en Lameiro? Aparte aquí en Lameiro somos moi amigos do mexicano, do tequila, da ranchera, das pizzas, E mirado que atopei, este asasino, unha máquina de matar, non hai máis que verlle a cara.
como dis que se chama? Sansón. Quixenlle poñer un nome que acojone, de verdade. Non máis oílo xa acojone. Home, eu non é que entenda moito de polos de pelexa, pero este moi fero non parece, Ti non entendes de polos de pelexa, nin de polas, nin de nada, payaso. Tienes que ver como se pelexaba polas miñocas cos irmáns. Metía medo, pelexaba con tal saña e con tal maldade. É un loitador nato. Buah, pois agora que o dis, é difícil manterlle a mirada, Claro que sí, non me... Ten cuidado, que é un espírito asasino, tipo, é un criminal. Vai ser unha máquina. E podo ser eu o seu sparring? Home, podes, se queres podes, pero lá ti é que podes atacar. Mira, eu non respondo por ele. É un tipo que é un bicho, home, é un criminal. Ei, que pasada, Sí, papá. a verdade é que si, mira, cos meus coñecementos, o seu talento, e ese pío que xa cojona na máis oílo, vai ser unha máquina de matar. Vou empezar o adestramento. Ta-tan-tran, ta-tan-tran. Como se motiva con esta música, é quen non? Teño que ensinarlle algo de xogo sucio. Pasa que agora é hora de ir ao Puscas. Pero non podemos deixar o adestramento. Veña, vamos. Que? Mete medo, Home, a min non. Pero tampouco son un polo, entendes? Entón non coñezo os seus sentimentos. Así que... Sansón. Sí. Gústame moito ese nome, porque na máis escoitar os contrincantes xa se cagan co medo. Poncho, sabes perfectamente que os galos non entenden as persoas, Entende. Sansón sí, mira. Atac, Sansón, atac! Mira, ves como se encabrona, mira, vai. Falo en alemán, como se fose un Doberman ou un mastín. Aí faz moi ben. Ensinarlle en alemán. O alemán é un moi bo idioma para adestrar animais de pelexa, Non así o francés. O francés é outra cousa. Sí, Sansón, sí. Esta parece que ten entendemento e todo. Agora quero ensinar unha nova técnica, a cuspirlle nos ollos ao contrario, sen que se decate o árbitro. Por agora colja algo a baba na máis, pero bueno, isto en 2 semanas aprende, Mira, parece que ten fame, bótelle manís. Tate quieto, home, non me vides nas lambonadas. O que precisa agora é algo de hidratos de carbono e proteína. Pois que non terás por aí un pincho moruno ou algo de rayos. Hasta non sei. Teño callos. Vale, ben tamén, trae. Traite. E tes. It, Sansón, it. Moi ben, chiquitín, moi ben, home. Sí, señor, Sansón. Xa fixeche unha sentada. Agora en 2 tempos. Vale, ti podes, Ánimo, chiquitín, ánimo, vale? Merda, hora de ir traballar. Pódese saber que fai un polo correndo na cinta transportadora. É Sansón. Quen? Sansón, un polo loitador. Estou no preparando para as pelexas de galos. Voume forrar. Señor, non sei que é máis estúpido. Poñerlle nome un polo que o teñas correndo nunha cinta transportadora. Teño aí adestrando, Mentre eu traballo, ele pode estar correndo, non é o que ten que facer. Como? Sí, home, sí. É un plan que estou seguindo de adestramento como os cabalos pura sangue das carreiras. Señor, que imbécil es, Moncho. Que imbécil. Non é por nada, pero non todo o mundo ten a miña visión de futuro para ver o tremendo potencial de Sansón. Ui, parece que está collendo algo de peso. Sansón, non quero que perdas velocidade, vale? Estou no camañar. Moncho, que é iso? É a Biblia do Deportivo. Non, escoita. Non escoito. Ai, o ruido, son as miñas tripas, muller. Parece un polo. Moncho, que fai un polo metido na nosa cara? Mira, tranquila, non é un polo calquera, é Sansón, vai ser un jalo de pelexa criminal. Pero que fai aí, ó? E tino aquí con nós para que faga efecto sauna, así suda moito o tipo e adelgaza, ten que perder peso. Pero sei que lle gusta moito ao tipo, Se está me picando nos pés. No, porque se vese que é un carniceiro, é un bicho de matar, é unha máquina criminal. No, é bo para o adestramento. Os teus pés non ven nada mal tampouco, tens moito callo. Saca iso da cama inmediatamente ou rebento dunha patada. Como se pon ás veces a miña Elvira por nada, Tiquismiquis, Veña, Sansón, tens que tirar 1 metro máis que antes por esto, vale? É un carro, ti tiras forte e xa está. Sansón é un orgullo ser o teu adestrador. Que honra. Mira pa aí, que fermoso está. Vese que está collendo forza. Moncho, eu teño que reconocer que non confiaba moito nas túas habilidades como adestrador de galos de pelexa, pero, neste caso, chapó, chaval, fiastes un gran traballo, Eu digo vos unha cousa.
non se vos fai un pouco pequeno para ser un galo? Non ten ni idea. Eso é porque está estilizado grazas ao meu adestramento completo. Pode ser iso, pode ser. A ver, Puscas, o pincho moruno ese que me ias traer. Sí, teño. Sansón leva 2 horas sin comer e un bicho deste non pode estar tanto tempo sin inxerir calorías. Veña. Bichos preparados para ele. Aí vai. Sí, veña. Mira como papa o tipo, Mira como come. Dios, da gusto verlo comer con que ansia, Mira, cara, pero veselle envenenado, tipo. Normal, é un galo de pelecha. Que envenenado. Se é digno de creer, a mí se me dá ganas hasta de carñalo. Ven aquí, que se quere, que chegue de ti, teu tío Lino. Sansón non permite que lle anden na comida. Normal. Home, é que... Como lle deixou a cara a Lino. Está ben. Calado. Calado, deixoute bonito, Lino. Xa te dixo, Lino, xa te dixo, tate quieto, home, por favor. Mira para aí, Eu sigo lle vendo algo raro. Porque creé un monstro, Puscas, unha máquina de matar. Será eso? Eu creo que non é un galo, Bueno, ala, calados todos que xa falou Félix Rodríguez de la Fuente, el amigo dos animales. Puscas, do que non sabes, non fales, anda. Mira por aí. E agora que te pasa? Mira que forza fai. Non sei, nunca o vin así. Sansón! Pero que lle pasa? Ala, carallo. Sansón, pero... Eu xa vos dixen que lle vi algo raro, pero cos... Moncho dicir unha cousa. Eu non é por meterme onde non me chaman, pero igual lle tens que cambiar o nome. Igual o de Sansón non lle vai moi ben. Se cadra, Sansona. Era unha galiña. Sansón era unha galiña. Quen contaba? Os polos son todos iguais, carallo. A ver, ó, traigo algo para aquí. Vou fazer unha tortilla. Lévala clara. A deusa será adestrador de galos de flecha. Dubido moito que haxa liga feminina. Eu tampouco vexo, Non hai nada máis ridículo que ver a dúas pitas pelexando. E diredes vos, non valeu de nada o adestramento. Que tan equivocados estades, home. Valeu de moito, carallo. Valeu moitísimo que pon uns ovos bárbaros. Pois, por non falar da sopa que vai dar cando sexa bella. Vai dar un caldo cogorudo. Non te poñas nervioso. Muller, tranquila que era unha broma, era un falar. E ten maneira de loitadora, que ten un corpo para repartir de carallo. Lástima que non haxa unha liga de pelexa de galiñas. Tranquila. Kevin, poeta. Pero, Milucho, non me tome lo pelo, Pero, como me vou poñer a contar as sílabas? Que tontería é esa? Que non podo, que estou canso, que levo 4 horas aquí copiando no poema e non podo máis, teño a cabeza como un bombo. Como? Que xa estades aí na de Cristian da Chousa? Pero, estades todos aí? Ai, pues, esperad un segundo que vou. Veña, xa levo unhas cervexas de aí que xa colla mañana na neveira. Veña, vale. Veña. Chao. Veña. Mamá! Vou coller aí na neveira un colacao. Vale. Ai, que me deixa este aquí, home. Esta é a letra do Kevin. Ai, Xesús. Ai, Virxe Santísima. Ai, Santo Cristo. Pero este Kevin. Ai, o meu neniño. Moncho. Eu estaba dormindo a sesta. E se hai algo sagrado na nosa casa, é a sesta de papá. Pasa que, claro, cando souben a razón pola que me espertara Elvira, dixen eu, quieto aí, Moncho, quieto aí. Aquilo era o nunca visto. Pero, Elvira, isto non pode ser. Leo outra vez, Monchiño, leo outra vez a ver se desta sou capaz de non chorar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos,
Non sei cando nos veremos. Ai, non podo, é que non podo, non aturo, non aturo. Isto non é normal. E rime e todo, que é o carallo. Rime e todo que parece a selección búlgara de fútbol. Stoikov, Kiriakov, Kostadinov, Balakov... Cala, déxate de vulgaridades, home. Ti pensas que foi Kevin que nos... Oye, a letra parecer parece dela. Agora, non me digas como saiu desa cabeza toda esta maravilla. Pero... Ai, venga. Ti, a ver como yo preguntas con tacto, Mira, non te preocupes que eu sei levar estas cousas con delicadeza, Ti tranquila, va. Que pasa, campeón? Kevin. Hola. Mira unha cousiña, neno, mira unha cousa. Vou che dir así. Fixaches ti isto? Trepa aquí, que xa é meu. Contesta, Kevin, fixáchelo ti. Sí, tío, no que facer para clase de galego. Que pasa? Ten moitas faltas. Falta ninguna, meu rei, ninguna. É normal, porque agora o que me quede con darte as sílabas. Mas déxate de cortar as sílabas, home, está teu pai pa iso, é pa que teña desbrozadora a Jenny. Dedícate a isto, meu amor, que está perfecto. Ti crees? Sí, Kevin, sí. Hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Que imaginación ten este rapaz, tío? Pero que cabeza ten? Non sabe distinguir un eucalipto dun rosal, non colleu un sacho na vida. E agora fala de figueiriñas. Pero un artista, amigos, temos un artista na casa. E cuidado, que non che fala de eucaliptos, eólicos, nin de uralitas, No, fala de cousas bonitas, sí, señor. A mí non me digades por qué, pero isto soame de algo. Eso che non che vai soar, home. Claro que che soa che na alma, entendes? Retumba che no máis profundo do corazón. Porque este poema é criminal, home. Isto non se viu nunca. Isto é o máis grande, sen exagerar, o máis grande que se escribiu na historia da literatura universal. Sí, isto é 1000 veces mellor que o poema aquel do mariñeiro, por exemplo. Cala. O do barco, o de... Con 10 cañones por banda, un ansia a un lado, al otro Europa y al fronte Estambul. Que hubo nunca supe o que é, pero a mí un poema parecíame moi bonito. Hasta leer este, cuidado, este ni punto de comparación, onde vai parar? Pero, poéticamente, isto caja por todo. Hasta por ese, do bulo. Bueno, é por ese que falas ti sempre, como é o da golondrinas. Volverán las oscuras golondrinas. Volverán, claro que volverán. Pobres, eso sabe o calquera. E onde van ir? Con ese corpo que teñen. E pode no todo perdido, cajado, que non tes nin por onde andar, nin... Os caselinos son como a min. Todo o corazón. A paixón pode con nós, mátanos. Por eso eu quería que lera o poema alguén con máis cultura, máis crítico, máis analítico, máis frío. Xa está, don Anselmo, xa está, home, veña, xa pasou, tranquilo. Non, Moncho, non, é que son os sentimentos. Isto é o máis fermoso que lin nunca. Home, sí, eu tamén quedei sorprendido de carallo, sí. Quen contaba que o idiota do noso Kevin... Un respeto para Kevin. Moncho, ti estás seguro que Kevin é o teu fillo? Non será adoptado? Pero, por favor, se somos cajadillos, el é moito da nosa raza. Sí, certo, pero parece mentira que alguén da tua linaxe poida escribir algo tan fermoso, tan sublime. Entonces o poema é bo. O poema é mayúsculo, grandioso, epifánico. Moncho, di unha cousa. Ti pensas que Kevin aceptaría un presente dunha humilde persoa como a min? Por favor, don Anselmo, por favor. Claro que sí, había estar encantado. Grazas, cantor. Non sei. A ver, que che parece isto? É estilográfica de papá. Non se me ocorre mellor destinatario co teu fillo, Kevin. O vai, ela vei. Isto. A estilográfica de don Anselmo deu-me unha idea. Se un tipo tan pouco amigo de regalar nada como a don Anselmo lle dá unha pluma, Dios, eso significa que podíamos sacarlle moito partido aos poemas do rapaz. Así que nada, había que poñelo a producir. Pero, Kevin José, que che custa? Home, que che custa? Por favor, faino por teu pai. Pero que non, papá, que iso é moito traballo. Ti sabes o que me custa escribir un folio? Pois non, a verdade é que non teño ni idea. Pero ti és diferente, home. Ti estás feito de outra pasta. Mira, seguro que a ti che sabe como a nada. Sí, claro, como si nada. Pero ti, mira, eu teño que coller o boli, escribir unha palabra, e despois escribir outra, e despois outra, e despois outra. No, xa, non me digas que eu non sei como é. Mira, vou dicir unha cousa. Se escribes outro poema, douche 10 euros. Esa era a clave. Pagarlle
Convertelo nun profesional. Escritura que fas, escritura que cobras. Como os notarios. 10 euros. Bueno, si queres que faga o traballo van ter que ser 20. 20. Home, ti sabes o traballo que me costa facer iso. Se o queres, collo, se non deixo. Que rapaz máis completo. Alma de artista, sí. Pero negociante, cuidado, hai que apartarse. Aí saiu a min. Aquí está o poema novo. Titúlase Negra Sombra. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombra. Negra sombra que me asombra. Bueno, aí non sei se sellería algo a man, pero... A ver o que opinan os expertos. Eu... Don Anselmo ten razón. Este ente mellor, máis fondo. É exquisito, é superior. Eu digo de levantarlle unha estatua no campo da feira. Ou se no de Correos, eu podría mover algún filo. Polo de pronto eu voulle fabricar un cóctel na súa honra. Unha parte de Cuba Libre e 2 partes de Calimocho. Voulle titular ao cóctel Poeta Kevin. A ver, home, tranquilos un momento. Non estaredes exagerando un pouquinho. Exagerar nada, Moncho. Que che pasa a ti que non tes sensibilidade poética, nin che gusta a cultura, nin nada de nada. Ti és un animal. Non, Anselmo, pero é que... Non vou sacalo... Ainda non sei un chaval do instituto e se lle quere vostede chantar unha estatua, por favor. Pois sí, señor, é ben pensado. E máis, se eu fose seu pai, o sacaba do instituto e o mandaba a Salamanca a estudiar letras. Ou mellor ainda, a Alcalá de Henares. Que va, home, pero a Kevin quítalo de lameiro e mátalo. E que estará facendo neste momento? Vai estar facendo, Lino? Nada. Como un chaval da súa edad. Non pegan pancada, todavía na casa ali deitados. O mellor está escribindo outra maravilla desas, seguro. Moncho, podríamos ir a tua casa a ver como traballa. Mira, podíamos ir ao fin do mundo que nin así o verías traballar. Moncho, quere dicir a presenciar como escribe, a seguir en directo o proceso creativo. Bueno, eso sí, home, eso podía ser, sí. Non penso que non ha de haber problema. Pero que queredes que fa? Que sesas ti mesmo, Kevin, que fagas o que faz sempre. Exacto. O que? Un bocadillo de chorito conocido. Payaso, non, escribir poemas. Silencio, estádelo presionando. Por favor, maestro, gustaríanos asistir ao acto de creación. Oh, por favor. Papá, pero... Queren ver como escribes un poema. Oh, a ver, escribe algo, veña. Iso. Pero iso non ten ciencia ninguna. Ai, que modesto é o meu neno. Claro, como todos os grandes serios, como Criollo, Rubén Darío, como Góngora ou Churchill, Winston Churchill. Pero... Vamos a ver, vos o que queredes que é? Unha demostración ou que? Sí. Vale, bueno, mira, o primeiro que hai que facer é coller o boli, non? Hai que coller un boli. E despois collemos os folios. Vale? E despois o máis importante de todo, isto sí que é o máis importante. Colledes un libro, por exemplo, este que é o de Rosalía de Castro, e abrides por aí. Este por exemplo. E agora colledes e co papel e co boli, e escribindo e copiando. Aí está. Pero como copiando? Está falando de copiar, Lino. É un falsificador. Que me chamo? Era visto. Era moi visto do noso señor. Pero claro, como o rapaz é idiota e parvo perdido, ainda estivo varios días a voltas co asunto da poesía. Que cruz, Escuita deste. A ver. Ser ou non ser? Ese é o dilema. É máis nobre o espírito. Buah, Kevin, por favor, por favor. Que nos vais dicindo que copiaches isto, pero ben se nota que o fixaches ti, home. Tira non sei. Tan payaso, tens que ser máis fino, nené. Tens que ser máis fino a hora de copiar e de enganar. Mira Ana Rosa, que finura, que traballo ben feito. Ser ou non ser, pero por favor, eso Rosalía non escribiría na vida. Ser ou non ser. É que máis, estar ou non estar. Comer ou non comer. Desbrozar ou non desbrozar. Sachar ou non sachar. Ensilar ou non ensilar. Xogar a play ou